A feira, que se celebrará a partir de mañá na Pobra, pretende sensibilizar a cidadanía sobre o ecoloxismo, o benestar animal e o consumo responsable. Nas casetas habilitadas nos xardíns Vallinclán instalaránse protectoras de animais de toda Galicia e artesáns que ofrecen produtos manufacturados con máximo respecto ao medio ambiente. A feira suporá ademais un primeiro paso na campaña de recollida de móviles usados para reducir o seu impacto no ecosistema. Aproveitaremos tamén nunha delas, en colaboración precisamente con Moura e con Vox Anima, para levar a cabo unha campaña de reciclaxe de móviles usados. Vale? É unha campaña promovida polo Instituto Jane Goodall, supoño que si sabes quen é, a película Gorilas en la niebla, o instituto este, e a campaña está levada por Mobile Bank, non? E unha recolla de móviles intentando reducir o consumo de coltán no mundo, que se recicle e que, polo tanto, as explotacións das minas non teñen que ser tan agresivas nos ecosistemas de África tropical. Afecta sobre todo a República Democrática do Congo. Unha vez rematada a feira, esta campaña terá continuidade no Concello da Pobra, onde se habilitarán varios puntos de recollida.